benvidos a unha nova viaxe. Hoxe imos descubrir algo moi especial, os nosos sentidos. Os sentidos axúdanos a entender e explorar o mundo que nos rodea e do cal formamos parte, e para iso presentaremos vos a 5 amigos moi importantes. Ola amigos e amigas, eu son Oído. Hoxe acompañaredesme a descubrir como podemos escoitar ao noso redor. Ola, eu son o Nariz. A continuación mostrareivos como poderedes disfrutar dos aromas que nos rodean. Eu son a Boca, así que comigo aprenderedes como sentir o sabor dos vosos alimentos favoritos. Delicioso! E eu, a pesar de ser a última, pero non a menos importante, son o tacto. E hoxe ensinareivos como sentir as vosas texturas e temperaturas dos obxetos e de todo o que nos rodea. Algúnha vez pechastedes os ollos e vos preguntastedes como sería o mundo se non puidéramos ver nada? Sería todo un auténtico misterio. Os ollos captan a luz que ven dos obxetos que nos rodean. Esta luz pasa por unha ventá pequeniña no ollo chamada pupila e logo enfócase na retina. Esta presenta unha serie de células especiais para captar a luz. É como unha película de luz e sombra. E sabedes que? O cerebro é quen recibe todas esas imaxes e as transforma no que en realidade vemos. Non credes que é verdadeiramente asombroso o que o noso sentido da vista é capaz de facer? Agora é o meu turno. Eu son Oído. Escoitar é unha das cousas máis divertidas que podemos facer. Podemos oír o canto dos paxaros, a música dos nosos xoguetes ou a risa dos nosos amigos. Pero, como é o oído capaz de escoitar? Algúnha vez vos lo preguntástedes? Bueno, todo comeza cos sons. Cando algo fai ruido, o aire move pequenas ondas de son que viaxan ata os nosos oídos. É como se as ondas saltaran cara aos nosos oídos. Mais tarde, no oído, estas mesmas ondas convértese en sinais eléctricas que viaxan ata o noso cerebro. E listo, o cerebro será quen interprete esas sinais como o que escoitamos. Imaginade que o oído é como un micrófono que capta todos os sons. Cal é o son que máis vos gusta? É a música dun piano, o son das ondas do mar, ou tal vez o é dun amigo chamándote? Bueno, pois todo isto é posible grazas aos meus superpoderes de escoita. Ola de novo, eu son o Nariz e o meu traballo é moi especial, sentir os olores. Encántame oír todo tipo de cousas dende unha deliciosa pizza ou perfume dunha flor, pero algunha vez pensastes sobre como ule o mundo? Cando ulimos algo, as moléculas do aire co cheiro chegan ata o noso nariz. Dende o nariz temos un superheroe chamado bulbo olfatorio. Este organiño é como un auténtico detective, pois é quen de detectar eses cheiros e mandar as sinais ao cerebro. Este, como un traductor, dinos que é o que estamos ulindo. Os cheiros axúdanos a disfrutar dos alimentos, a detectar perigos como o fume ou a identificar os nosos amigos. O nariz ten un superpoder moi valioso. Por fin chega o meu turno. Eu son a Boca. O meu traballo é un dos máis sabrosos. A través do gusto podemos disfrutar de todas as comidas que nos gustan. Do doce, o salgado, o ácido ou o amargo. Algúna vez pensastes como son quen de distinguir entre sabor doce ou outro salgado? Na lingua temos unhas pequenas papilas gustativas, que son como uns pequenos botóns máxicos. Estes botóns poden detectar diferentes sabores que sentimos cando comemos. É como un xogo de probar e de sentir. Por exemplo, cando comedes unha mazá, as papilas gustativas encárganse de detectar como algo doce e envían a información ao vosso cerebro. Mais tarde este di, que doce está esta mazá. E así, grazas ás papilas somos quen de disfrutar de todos os sabores que nos gustan, pero tamén daqueles que non nos agradan. Sabíandes que a lingua ten 5 sentidos do gusto? Seguide probando e veredes que máis podedes... Unha vez máis, volvo a ser a última. Eu son a pel. A miña tarefa é moi importante, pois son encargada de facer que sintades o que sodes quen de tocar. E a verdade é que toco moitas cousas todos os días, dende unha aperta suave ata o máis frío xeado. Alguna vez tocastedes algo moi frío ou algo moi quente? Pois a túa pel é capaz de sentir absolutamente todo. Isto é grazas aos millóns de sensores chamados receptores táctiles que temos na nosa pel. Estos detectan diferentes sensacións como a calor, o frío, a suavidade, a rugosidade. Por exemplo, cando tomamos algo, estos receptores envían sinais ao noso cerebro para que podamos saber como se sinte. Tamén, por exemplo, se tocas unha pedra, ti sabes que é moi rugosa grazas a estes receptores. E se tocas, por exemplo, un can, podes saber que a súa pelaxe é moi suave grazas tamén a estes receptores. Entón, chegamos á conclusión de que a pel é como unha gran rede de sensores que avisa ao cerebro de todo o que tocamos. E aí o tedes, amigos e amigas. Cada un dos nosos sentidos son moi importantes para nós, pois grazas a eles podemos disfrutar do mundo e de todo o que nos rodea. Pois sen a vista non poderíamos observar a beleza do noso planeta.
Sen oído non poderíamos escoitar música nin as voces dos nosos amigos. Sen a nariz tamén nos perderíamos os aromas que fan que a vida sexa tan sabrosa. Se non tiveramos boca, non saberíamos que tan ricos son os alimentos que comemos. E se non tiveramos a pel, non poderíamos sentir o calor e a suavidade dunha manta.